Tras o éxito dos itinerarios formativos impartidos en abril, a Concellería de Mocidade da Pobra decidiu darlle continuidade cunha oferta aínda máis ampla para este mes de novembro. A idea un pouquiño é continuar, ter unha liña continuista respecto da que xa fixamos en abril, que tuvo bastante boa acollida, que consisteu en impresión 3D, pero ahora queríamos ampliar un pouquiño máis, porque temos a capacidade nestas instalacións. Entonces o que añadimos desta vez tamén añadimos robótica. Creo que, como dixen antes, temos uns espacios que contan perfectamente para poder desenvolver este tipo de actividades. Os obradoiros serán de balde, abertos a todas as idades. Impartiránse todos os martes de novembro en horario de tarde. En función da demanda, poderían ter continuidade a partir de xaneiro. En primeiro lugar, tería lugar o curso de robótica, que vai ser de 4 a 6, que, bueno, o que se vai, sobre todo, é facer programación de videoxogos en Strack, electrónica, programación de outro tipo de componentes e tamén manexo dun programa de robot. E a continuación, de 6 a 8, terá lugar o deseño de impresión 3D, que, bueno, o que consiste un pouco é facer deseños de etiquetar, instalación de uso do laminador e impresión de pezas. Os interesados xa poden formalizar a súa inscripción chamando ao Concello ou a través do enderezo mocidade@apobra.gal.